Ribeira vestiuse de cor laranxa para apoiar aos máis pequenos e fráxiles, os nenos e nenas prematuros. Máis de 200 persoas participaron na sexta andaina solidaria a favor da Agaprem, organizada polas amas de casa de Ribeira. No día de onte, a veciñanza de Ribeira levou a cabo unha xornada na que a solidariedade foi a principal protagonista coa celebración da sexta edición da andaina solidaria en favor da Agaprem. Tenemos una participación muy buena, hace un día espectacular, vamos a hacer un recorrido cortito hasta la Meixida y nada, la intención es eso, darle visibilidad a la asociación y bueno, hacer un poco de deporte. Ribeira es una ciudad solidaria y no esperábamos menos, es una participación muy buena y a ver si les gusta a la gente. A Marea Laranxa partiu a primeira hora da mañá da Praza do Concello. O percorrido de 4 km bordeou a costa ribeirense ata a zona de Meixida. Foi unha ruta de baixa dificultade na que tomaron parte veciños de todas as idades, dende nenos ata xubilados. O obxectivo, ademais de recadar fondos, foi dar visibilidade ao labor da Agaprem, a entidade que apoia as familias con bebés que chegan ao mundo antes de tempo. Es un día de familia, pero por encima de todo es un día de apoyo a la Asociación Gallega Agaprem, que es la asociación de familias que tienen niños grandes prematuros, que a lo mejor la gente no lo sabe, pero Galicia es la que más índice de prematuridad tiene en España. Los niños prematuros, muchos de ellos tienen sus consecuencias, sus problemas, necesitan asistencia de por vida, muchos de ellos, no la inmensa mayoría, otros necesitan centros especiales, ciclos especiales, donde la administración creo que tiene que empezar a espabilarse un poco porque, bueno, son necesidades de toda la vida y hay familias que las pueden afrontar y otras familias no, porque bueno, en mi caso, yo puedo hablar de un caso mío, el personal, son 600 euros al mes, entonces, vamos, se necesita mucho apoyo e mucho estar aí, porque los niños son el futuro. O problema que temos agora é que os de Ribeira, que van a ter un fillo, teñen que ir a dar a luz a Coruña, porque o grupo H&M non quere invertir cartos noutro lugar. En vez de ir a Santiago como antes, temos que ir a Coruña, co problema engadido dos nenos prematuros. Tras unha breve parada para repoñer forzas, os participantes tomaron o camiño de regreso, completando así unha xornada solidaria marcada pola unión e a esperanza. Xa dende o ano pasado xa intentamos colaborar coas organizacións e as persoas aquí de Ribeira que colaboran ca asociación Agaprem de nenos e nenas prematuros. Creo que é importante pois visibilizar este problema, como dicían aquí as persoas aquí da organización, tanto Puri como Fran, pois que, bueno, ten que haber este tipo de andainas, este tipo de así de eventos, bueno, onde se recaudan tamén fondos pois para axudar as familias, familias que tenen que estar estancias prolongadas no que é tamén nos hospitais, para causa tamén, pois, bueno, do que son acaban de logo de nacer, pois un neno ou unha nena prematura, entón esos son uns gastos moi grandes e elevados que as familias teñen que afrontar, entón a asociación pois presta todo ese tipo de axuda. Un éxito de convocatoria que serviu para lembrar que os máis pequenos tamén merecen a maior das forzas.